Vaise achegando setembro e cumprir pensando nas vendimas. O luns 27 de agosto, o Consello Regulador iniciará os controis de maduración nas viñas vencelladas á denominación de orixe. Estas medicións previas determinarán o grau de maduración e o estado da uva co fin de establecer unha data oficial recomendada, como en cada campaña para o inicio da recolección. Serán os técnicos do Consello Regulador os que leven a cabo en parcelas representativas das cinco subzonas produtoras que conforman esta área. Os resultados son moi importantes e posteriormente a mesa do Pleno do Consello Regulador reunirase nos vindeiros días para sinalar esa data.